señores arciprestes e sacerdotes que nos acompañan nesta celebración, agradecido pola vosa presencia, os seminaristas, membros da vida consagrada, excelentísimo señor gerente, alcalde e presidente do Concello desta leal, xenerosa, cálida e acolledora cidade de Ourense, excelentísimas e ilustrísimas autoridades. Saúdo con cordial afecto agradecido aos membros da Asociación de Amigos da Catedral de Ourense, aos representantes de outras entidades cívicas aquí presentes, irmáns e irmáns, ben queridos amigos todos. Facendo meus os sentimentos expresados na primeira lectura, palabras que poden apropiarse a San Martiño, podemos dicir: douche grazas, Señor e Rei, louve, ó Deus meu Salvador, o teu nome dou grazas, porque fuches o meu protector e o meu auxilio. Segue a ser actual, que coas palabras do apóstolo Paulo, o seu discípulo Timoteo, digo: